Tras a adxudicación do proxecto, xa se iniciaron as obras para a construción dun restaurante na última planta e na terraza do Mercado Municipal de Ribeira. O mercado nestes momentos pois xa foi adjudicado, como ben saben, está xa en proceso de obras e eu espero que podan abrir antes de o verán, sin dúbida. Algo máis tarde, pero quizáis xa de cara ao próximo curso, podería estar funcionando o centro de hostalería que albergará o segundo andar do inmoble. O Concello ten prácticamente concluído o proxecto, elaborado polo arquitecto municipal, que incluirá 16 postos para estudantes e outro para o profesor, equipados con cociña. A actuación cun orzamento aproximado de 170.000 euros contempla tamén a instalación dunha aula de xestión, unha zona para almacén e neveiras e un despacho. Por outra banda, tamén conclúe o proceso de adxudicación para a cafetería da Nova Lonxa, que tan só está pendente dos permisos administrativos por parte de Portos de Galicia para iniciar as obras. No que respecta á lonxa, tamén o proceso superouse, xa hubo empresas que se presentaron, hai unha empresa que o vai a levar a cabo e agora o que quedan son os trámites administrativos de Portos de firma dos contratos para que podan empezar a facer as obras canto antes, pero eu tamén espero que este verán, xunto co do mercado, podan ser dúa realidade.